Golpe ao tráfico de drogas na Pobra do Caramiñal. A Garda Civil detivo un total de 5 persoas pertencentes a un mesmo clan familiar. Foi no marco da Operación O Inferno, que se saldou ademais coa intervención de numerosas sustancias e unha gran cantidade de cartos en metálico. Que tal, saúdos? A Deputación de Pontevedra cifra en 30 millóns de euros os seus investimentos nas comarcas do Salnés e Caldas neste 2024. O presidente provincial fixo balance hoxe deste último ano en Vilagarcía, salientando o impulso nestas comarcas ao deporte, a cultura ou o turismo. Luís López tamén fixo especial fincapé nos investimentos provinciais en Vilagarcía, con proxectos como a humanización de Conde Vallellano ou a renovación de Fonte Carmoa. O Concello de Sanxenxo escenifica na finca das Cunchas a inxustiza da sentenza da expropiación deste terreo á familia Rocafort. O goberno local decidiu pintar de azul o vial que tamén entrou dentro deste proceso expropiatorio. Agora buscaranlle un uso social a este espazo, polo que Sanxenxo tivo que pagar 13 millóns de euros. O BNG de Noia denuncia a realización dunha obra sen o correspondente control arqueolóxico. Os nacionalistas refírense a varios treitos dunha beirarrúa na contorna da antiga muralla medieval. Foron pavimentados con formigón sen ter en conta as directrices do Plan Especial Protección do Núcleo Histórico. Hoxe nas novas tamén toca despedir os mozos da Arousa. Despois de 400 programas, os mozos da Arousa abandonan o programa Reacción en Cadena. Raúl Santamaría, Borja Mina e Bruno Vila caeron ante Los Alambraos, levando para casa, iso sí, un bote de 2,6 millóns de euros. O Concello de Vilagarcía xa anunciou que serán eles os encargados de dar as badaladas no municipio na tradicional toma das uvas das 12 do mediodía. E Pontevedra vai estrear evento musical no verán de 2025. A cidade acollerá o Big Sound Festival o 11 e 12 de xullo. Nicky Jam, Omar Montes, Abraham Mateo, Amaya ou Tan Xugueiras son algúns dos nomes xa confirmados. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esa operación antidroga na comarca do Barbanza. Golpe ao tráfico de drogas na Pobra. A Garda Civil detivo un total de 5 persoas pertencentes a un mesmo clan familiar. Foi no marco da Operación O Inferno, que se saldou ademais coa intervención de numerosas sustancias e unha gran cantidade de cartos en metálico. A investigación no marco da denominada Operación O Inferno iniciábase xa en xuño pasado. Os axentes do Instituto Armado puideron constatar a existencia dun punto de venda e distribución de droga para toda a comarca do Barbanza, situado nunha vivenda emprazada na Rúa da Feira, en pleno casco urbano pobrense. Á fronte do grupo, un vello coñecido das forzas da orde, por diversos delitos relacionados co tráfico de drogas. Ao verse controlado polos axentes e para dificultar o labor destes, trasladou a súa actividade delitiva a unha zona máis afastada do centro urbano, situada na aldea do Inferniño, na parroquia de San Isidro de Posmarcos. Ata este punto seguían acudindo numerosas persoas de diferentes zonas da comarca, na procura da droga, constatando un elevado fluxo de clientes durante todo o día, polo que a Garda Civil decidiu intervir, procedendo á súa detención, xunto con outras 4 persoas máis, todas elas pertencentes ao mesmo clan familiar. Unha vez conseguidas as correspondentes autorizacións xudiciais para a realización dos rexistros nos seus domicilios, interviñéronse unha gran cantidade de sustancias, unhas 230 doses de cocaína, 852 de polen de haxix, uns 1.382 gramos de marihuana envasados en tarros herméticos, así como uns 2.800 euros en efectivo. Os axentes tamén localizaron unha pistola de aire comprimido, 2 básculas de precisión e outros obxetos, entre eles un teléfono móvil. Os 5 detidos xa pasaron a disposición xudicial no xulgado de primeira instancia e instrucción número 3 de Ribeira, que decretou o ingreso en prisión para o líder do clan e a posta en liberdade con cargos para o resto dos implicados.
Máis asuntos, a Deputación de Pontevedra cifra en 30 millóns de euros os investimentos nas comarcas do Salnés e Caldas neste 2024. O presidente provincial fixo hoxe un balance deste último ano en Vilagarcía, salientando o impulso nestas comarcas ao deporte, a cultura ou o turismo. Luís López tamén fixo especial fincapé nos investimentos provinciais na cidade de Vilagarcía, con proxectos como a humanización de Conde Vallellano ou a renovación de Fontecarmoa. Nun almorzo informativo en Vilagarcía cos medios de comunicación da zona, o presidente da Deputación de Pontevedra fixo balance do feito neste último ano nas comarcas do Salnés e Caldas. Luís López cifrou o investimento en máis de 30 millóns de euros a través de programas como o Mais Provincia, o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, o PON 2030 ou en diversas actuacións do Servizo de Infraestructuras. Este goberno da Diputación de Pontevedra leva inxetado nas comarcas do Salnés e Caldas case 30 millóns de euros en investimentos municipalistas. É dicir, só os referidos aos grandes plans de obras. Plan Mais Provincia, 12,1 millóns de euros. Estamos a falar dun plan de obras e servicios o máis alto da historia da Diputación. 1 millón de euros para o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, donde aquí Vilagarcía de Arousa foi o concello que máis fondos percibiu de toda a provincia, con máis de 200.000 euros. Na comarca do Salnés, López salientou as achegas que recibe o concello de Vilagarcía, segundo indicou, un dos que máis recibe da zona. Eu creo que este goberno é o que mellor entende e máis atende a Vilagarcía de Arousa. Apenas hai grandes transformacións neste concello que non leven a nosa asignatura. Datos. 1,4 millóns recibe do Plan Mais Provincia, co cal estamos a financiar ao 100% a humanización da Rúa Conde Vallellano ou a mellora de acceso por Venceslao Fernández Flores. Nesta comarca tamén puxo como exemplo unha achega de 800.000 euros para o miradoiro da Peixería de Sanxenxo, preto de 750.000 euros para a reforma do complexo deportivo das Bizocas no Grove, 470.000 euros para a reforma da Escola Infantil de Meis ou 420.000 euros para a primeira fase da mellora da pista deportiva de Dena en Meaño. Destacou tamén a mellora da estrada Baión-András en Vilanova. Desbloqueamos unha obra que estaba paralizou o anterior goberno por puro sectarismo ideolóxico, que é a estrada de Baión-András, para que xa para a primeira fase destinamos 770.000 euros. Na comarca de Caldas, a Deputación financia o 100% dos proxectos de saneamento de residuos en Soutelo de Abaixo por 400.000 euros, así como unha intervención na estrada Caldas-Vilanoviña. En Moraña estáse a financiar con 1,3 millóns de euros o ensanche da estrada Mané Rebón. O organismo provincial destina en Valga 520.000 euros para unha senda peonil e en Pontecesures máis de 460.000 para o acondicionamento da estación de tren. Bueno, o presidente da Deputación tamén aproveitou para referirse a outros temas de actualidade. Por exemplo, valorou como unha moi boa idea a proposta do presidente da Mancomunidade de impulsar dende o organismo comarcal unha residencia de maiores no Salnés. Sobre o pazo de Montesacro de Cambados, Luís López indicou que o Concello puido ter optado a condensar as achegas provinciais de varios anos para mercar o asilo. Se o pazo costa 2-3 millóns por poñer unha cifra, van a poder xa anticipar ese diñeiro, por tanto, podían facer esa adquisición perfectamente con fondos da Diputación, sen ter que o Concello de Cambados poñer un solo euro. E isto hai exemplos. Pasou en Santa Clara, en Pontevedra, no seu día, en Lalín, no pazo de Liñares. E logo, claro, aquí hai, onte coñecíamos o anuncio da Mancomunidade e eu me parece acertadísimo. A verdade é que teño que felicitar que o ente que recolle a todos os concellos do Salnés, os 9 concellos do Salnés, que tome esa iniciativa co fin de dotar de máis prazas públicas a comarca do Salnés. O Concello de Sanxenxo escenifica na finca das Cunchas a inxustiza da sentenza de expropiación dese terreo á familia Rocafort. O goberno local decidiu pintar de azul o vial que tamén entrou dentro dese proceso expropiatorio. Son máis de 1.200 metros cadrados polos que, xunto cos 1.700 da zona verde, Sanxenxo tivo que pagar 13 millóns de euros. Un pagamento que, por certo, xa foi completado. Agora van buscarlle un uso social a ese espazo.
Diz que unha imaxe vale máis que 1000 palabras e iso é precisamente o que pretende o Concello de Sanxenxo co pintado destes viais na contorna da finca das Cunchas, que forman parte do proceso expropiatorio á familia Rocafort. A sentenza inclúe a zona verde de 1750 metros cadrados máis o espazo que corresponde aos viais, máis de 1200 metros cadrados. Como unha imaxe vale máis que 1000 palabras, decidimos desde o grupo do goberno visualizar aquí no espacio este todo a realidade desta barbaridade que se lle está facendo ao Concello de Sanxenxo. Nós queremos que os veciños de Sanxenxo e tamén non de Sanxenxo, ciudadanos de Galicia, de fora de Galicia, do resto de España que teñen aquí intereses, poidan visualizar a barbaridade que se está cometendo co Concello de Sanxenxo. Pola expropiación o Concello tivo que pagar 13 millóns de euros, unha cantidade que xa foi completamente abonada. O pasado 23 de outubro, o Concello de Sanxenxo pagou 13 millóns de euros. 13 millóns de euros. É verdade que moi lonxe dos 47 millóns de euros que pedía a familia Rocafort no ano 17. Estamos convencidos que este erro que se está cometendo ven por o urbanismo especulativo que había nos anos 70. Isto hoxe non sería posible. Agora o Executivo local buscaralle un uso social a este espazo. E agora estamos traballando para que este espacio se poida socialmente repercutir nun beneficio para todos os vecinos de Sanxenxo, para aquelas persoas que teñen intereses no noso Concello de Sanxenxo, porque hai xente, como saben ustedes, hai xente tamén que son de fora de Sanxenxo e teñen intereses en Sanxenxo. Estamos traballando na línea de que socialmente podamos repercutir ese beneficio para todos os vecinos. Estamos traballando xa de fai uns meses neste asunto. En Engade Martín, ese uso social servirá para paliar os efectos dunha sentenza que insisten, acatan, pero non comparten. Vilagarcía apoia por unanimidade as demandas da comunidade educativa do Colexio de Vilaxoán. No pleno de onte, a corporación comprometeuse a reclamar á Xunta a incorporación dun experto en pedagogía terapéutica e un coidador, persoal que consideran necesario para que o alumnado reciba a atención que precisa, tendo en conta que o centro conta con 31% de nenos con necesidades especiais. Un experto en pedagogía terapéutica e un coidador son os dous profesionais que reclama a comunidade educativa do Colexio Vilaxoán pro centro. Onte trasladaron a súa demanda ao pleno de Vilagarcía, facendo fincapé en que na actualidade un 31% do seu alumnado ten necesidades especiais. Isto fai que os nenos vexan limitadas as súas posibilidades de desenrolar plenamente as súas capacidades ante a falta de recursos persoais e que o profesorado se vexa desbordado, sendo incapaz de atender o alumnado e ofrecerlle unha adecuada atención educativa, o que leva a unha situación de frustración, tanto no profesorado como nas familias do alumnado. Escolarizar a un neno con necesidades educativas especiais nun centro ordinario sen apoios e sen recursos non é inclusión, é exclusión. Así conseguiron o apoio unánime da corporación que asumiu o compromiso de reclamar ante a Xunta a incorporación destes profesionais ao centro Vilagarcián. Para que vos teñades un futuro, nós temos que reivindicar e apoiar para que teñades unha educación xusta, boa e de calidade. Todo ese diñeiro que vai para centros privados que os pais e nais se poden permitir, pois non vai á educación pública. Despois pasa que non hai mestres, que non hai medios, que os colexios están como están, que as infraestructuras educativas están como están. E iso é o que temos que superar, porque a inclusión é un principio que todos defendemos, pero sobre todo un dereito. En definitiva, nin programas mega que nos calificamos de megatrola, nin proba plus, nin propaganda barata que pretenda empañar unha realidade social, unha realidade educativa que é a falta de recursos que vivides en centros como o voso o do CED Vilaxoán e, por tanto, sin ningún tipo de fisuras, imos aprobar tamén esta moción. Nos facemos a pregunta ao Goberno que medidas tomaron e que conversacións mantiveron ca Consellería, e se de ser así e non fixeron nada, pois nós poremos tamén da nosa parte para que isto se leve a cabo e, como digo, imos votar a favor. Pero cantos escritos tamén remitiron a Consellería para que foran coñecedores desta situación. Tamén por unanimidade saiu adiante unha moción da Esquerda Unida na que se pedía que a Xunta incremente os medios para axilizar as valoracións de discapacidade. Puxolle voz José Carlos Casal, un veciño que agarda dende o 27 de maio por esa valoración. Señores do Partido Popular,
vamos a deixarnos de cousas raras, de intereses raros, particulares ou de partido. As necesidades dos galegos e das galegas de xusticia. Eu penso que deberían apoiar este colectivo. Somos un colectivo suficientemente importante e necesitado. Neste caso, o PP fixo un engadido á moción inicial, que tamén se reclame ao Goberno Central que cumpra os seus compromisos nesta materia coas comunidades autónomas. O Pleno de Vilagarcía de onte contou tamén con polémica. O Partido Popular abandonou a sesión para denunciar a falta de transparencia coa que aseguran os seus concelleiros traballa o goberno de Alberto Varela. Non gustou o sedís do PP que o Executivo adiantara a celebración do Pleno de xeito unilateral e sen contar coa corporación, segundo denunciaron. Creen que con estas actuacións o equipo socialista busca dificultar a participación e a visualización do Partido Popular. Tamén criticaron que o PSDG presentara pola vía de urxencia a moción para debater sobre a situación do Colexio de Vilaxoán, que as xuntas de voceiros non se celebren dende o mes de agosto, que non se atendan as súas peticións de información ou que en ocasións o PP non sexa invitado aos actos oficiais. Unha mostra, din os populares, de ninguneo á oposición. Estamos realizando para que se vea como una protesta enérgica porque nos parece una falta de respeto a la ciudadanía, una falta de respeto a la oposición y además nos parece que es una degradación de la institución. Hemos decidido que ya llegó el momento, queremos hacer este gesto de que se vea que no puede ser, que somos la oposición, el grupo mayoritario, que no pueden seguir anulándonos, despreciándonos. E o BNG de Noia denuncia a realización dunha obra sen o correspondente control arqueolóxico. Os nacionalistas refírense a varios treitos dunha beira rúa fronte ao casino que foron pavimentados con formigón. O BNG de Noia fixose eco da falla de control arqueolóxico nunha obra acometida polo Concello na contorna da antiga muralla medieval. Trátase dunha beira rúa na que varios treitos foron pavimentados con formigón, sen ter en conta as directrices que marca o Plan de Especial Protección do Casco Histórico. Estamos falando de que, ademais de non facerse o control arqueolóxico desta obra, o que se fixo unha vez actuado, aberto a franxa para cambiar as tubases, se fixo se encheu con formigón armado nun lugar pois como digo, de especial protección, un lugar que é a contorna do casco histórico. Ese formigón armado supón un parche totalmente fora de contexto co que é o resto das beirarrúas do lugar. Denuncian dende o BNG que o Executivo non consultou coas técnicas da Oficina de Rehabilitación do Casco Histórico, eludindo así as responsabilidades que si se lle exixen ao resto dos cidadáns para acometer unha obra nesta contorna protexida. Ademais, é unha falta de respeto, primeiro, para a cidadanía, que cando fai unha obra nos seus edificios, pois ten que gastarse miles de euros, e é normal que o teñan que facer, para facer o control arqueolóxico, teñen que adecuarse a un plan especial de protección do casco histórico para que protexamos un centro urbano tan bonito como o que temos, e pois non se comprende que unha vez tras outra o goberno municipal estea incumprindo aquelo que se lle require á cidadanía, que repito, está ben que se lle requira, pero o primeiro que ten que dar exemplo é o goberno municipal. En segundo lugar, é unha falta de respeto moi grande para as profesionais que temos na Oficina de Rehabilitación do Casco Histórico. Bueno, despois da publicidade imos falar dos mozos de Arousa que despois de 400 programas abandonaron onte Reacción en Cadena. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Pontevedra estuda 3 posibles solucións para os asolagamentos na rúa Pai Fernando Olmedo. Segundo explicou hoxe o concelleiro de Obras, a primeira delas sería a implantación dunha zona inundable regulada mediante comportas no parque de Valdecorvos. César Mosquera apuntou que se trata dun espazo duns 6.000 metros cadrados no que se podería crear unha área de inundación controlada duns 7.500 metros cúbicos de capacidade. A súa función
función sería a derreter os excesos de caudal do rego de Valdecorvos durante as chuvias mentres dure a marea alta. A segunda posibilidade pasaría por crear unha zona inundable semellante na zona verde entre o Centro Galego de Tecnificación Deportiva e a Rúa José Malvar, mentres que a terceira proposta plantexa aliviar parte dos excesos de caudal a un novo colector na zona na que o rego de Valdecorvos cruza baixo a Rúa José Malvar. O colector seguiría o curso desta rúa e buscaríase un posible desaugue de augas pola ponte dos Tirantes. Dende o Concello aseguran que se estudarán estas vías e mesmo non desbotan implantar máis dunha delas. Así as cousas, Mosquera apuntou que a mellor solución sería recuperar o curso do río anterior a 1906 coa xunqueira natural que creaba a desembocadura do Valdecorvos no río Lérez, opción desbotada pola cantidade de edificacións, infraestructuras e instalacións de redes básicas que se foron construindo. Portos de Galicia abre o prazo de solicitude de ocupación de departamentos de usuarios no porto de Muros. Tras a súa publicación no Diario Oficial de Galicia, os interesados dispoñen de 20 días hábiles ata o 30 de decembro para presentar as súas instancias. A información relativa ao procedemento e a documentación requirida pode consultarse na web oficial de Portos de Galicia, portosdegalicia.gal. A presentación realizarase exclusivamente por vía electrónica a través da sede da Xunta. Os solicitantes que resulten adxudicatarios poderán ocupar departamentos que a día de hoxe están dispoñibles tras executarse obras de mellora. Cambiamos de asunto. Por segundo ano consecutivo, a Clínica Dental Reba Ozores volve a impulsar a campaña solidaria Doa un sorriso en colaboración coa AVE. O obxectivo é recadar produtos de primeira necesidade para as familias con necesidades que serán entregados a Cáritas e a Cruz Vermella. Mañá dará comezou a segunda edición da campaña Doa un sorriso, promovido pola Clínica Dental Rebeca Ozores de Boiro en colaboración coa AVE. Trátase dunha recollida solidaria na que neste ano precisan sobre todo de leite, derivados, produtos de hixiene e limpeza e material escolar. Para incentivar a participación, sortearánse varios premios entre as persoas que realicen a súa doazón. Para incentivar a participación, sortearemos unha noite para 2 persoas nas cabanas aos balcóns da Ría de Arousa, 2 bonos da Clínica Dental e 2 bonos da AVE, entre todas as persoas que fagan a súa achega. Con cada aportación deben cubrir unha rifa que estará a disposición nos negocios e o sorteo final realizarase o 30 de decembro. Dende Cáritas e Cruz Vermella de Boiro quixeron agradecer esta iniciativa que se ven sumar ás campañas de Nadal e o labor que desenvolven durante todo o ano en favor dos máis necesitados. Estamos ahora nestas datas que son moi importantes para todos, de maneira especial tamén para as persoas que pasan necesidade. A campaña que tanto da Cruz Vermella como desde Cáritas Boiro estamos traballando todo o ano, pero nestas datas para que temos máis esa sensibilidade. Boiro es un pueblo solidario, lo digo siempre, y en este tipo de campañas suelen volcarse con esta campaña, valga la redundancia, y así podremos llegar a esa gente que, como decía el representante Cáritas, el párroco, que necesita de nosotros y necesita de esa sociedad para seguir avanzando. Tamén dende o Concello de Boiro quixeron expresar a súa gratitude a Rebeca Ozores por esta e outras campañas solidarias que xa fixeron merecedora dun dos distintivos Benestar Social. Rebeca foi galardoada e a súa clínica un dos distintivos Benestar Social o ano pasado, e continúa a ser exemplo desde logo de esa capacidade que teñen de crear iniciativas, de seguir innovando e de mirar no benestar das persoas e dos veciños e das veciñas de Boiro. A campaña finalizará o 24 de decembro. Os seus promotores fan un chamamento á participación tanto dos veciños como das empresas, co fin de superar o éxito do pasado ano, con preto de medio cento de establecementos participantes. A dicirle a todo o mundo que colabore, que participe nesta campaña tan bonita e que espero que o ano pasado creo que foi todo un éxito e este ano sexa moito máis. Un dos tríos máis queridos da actualidade despediuse onte do seu paso pola televisión. Despois de 400 programas, os mozos de Arousa abandonaron onte Reacción en Cadena. Raúl Santamaría, Borja Mina e Bruno Vila caeron ante Los Alambraos. Marchan, iso sí, despois de gañar 2,6 millóns de euros de premio e convertidos xa en profetas na súa terra. O Concello de Vilagarcía xa anunciou que darán as badaladas de fin de ano no municipio na tradicional convocatoria da toma das uvas das 12 do mediodía.
Raúl Santamaría, Borja Mina e Bruno Vila despedíronse onte da audiencia que os acompañou no último ano e medio. Os mozos de Arousa pecharon o seu paso polo programa Reacción en Cadena tras perder ante os granadinos Los Alambraos. Nós, cando chegamos, pois conseguimos botar unhas de Granada, estes chegaron dicindo que querían a reconquista e nós, pois, nos gañaron, tivemos un día, bueno, despois de 400 dos programas ter un día malo creo que pode pasar a calquera e nos tocou, pois nos gañaron e a ver canto continúan. Pois moi agradecidos a toda esa xente que nos estuvo apoiando e nos estuvo pois vendo día tras día e que do cal estamos moi orgullosos e para nós pois eso foi unha etapa moi bonita, diferente. Despois de 400 programas, os membros do trío Arousán convertéronse nunhas das caras máis populares e reclamadas do panorama actual. Unha fama coa que abriron novas portas e que se suma aos 2,6 millóns de euros gañados durante o seu paso polo concurso. Do anonimato a que a xente pois pase pola calle e seas un máis, a que che paren, que te pidan fotos, pois eso, a vivir acontecementos moi importantes, que ter invitacións a cousas que antes non tiñamos, e claro, na conta corrente pois tamén un colchón moi importante, sobre todo para mozos como a nós, que temos unha idade pois que temos moitas cousas por diante, que te dá unha alternativa pois a facer moitas cousas. Do seu paso por Reacción en Cadena quedan cos bos momentos, aínda que lamentan a polémica xerada nos últimos días pola exclusión dos mozos de Arousa das badaladas de fin de ano de Telecinco. Recibimos a noticia poucos días despois de ter ese acordo verbal pois oficial de que íbamos a dar, pois recibimos que non iba a poder ser, e para nós é unha mágoa porque era unha forma de cerrar este ano, esta etapa pois con toda esa xente nun día tan familiar, e para nós pois eso, triste, pero moi contentos de todo vivido deste tempo. Non darán as badaladas en Mediaset, pero si o farán para os seus veciños. Os mozos de Arousa serán os encargados de dirixir a tradicional festa de fin de ano adiantado de Vilagarcía, coas badaladas ás 12 do mediodía. Deste xeito, o Concello quere recoñecer o seu labor de difusión da cidade en toda España. Amicos volverá a celebrar o Día Internacional da Discapacidade cunha gran festa pola inclusión. O Festitirititi reunirá en Boiro a máis de 1.200 rapaces o vindeiro 3 de decembro. A Asociación Amicos ultima os preparativos para conmemorar o Día Internacional da Discapacidade o próximo 3 de decembro. Farao como xa é tradición co Festitirititi, que reunirá a máis de 1.200 rapaces de 20 centros educativos da comarca nesta gran festa pola inclusión. A xornada dará comezo ás 10 da mañá no Parque da Cachada, con zancudos, xogos e moitas sorpresas. En caso de chuvia, desenvolverase no pabillón de Barraña. Temos 1.300 rapaces da comarca, e, bueno, eu creo que vai ser espectacular. Temos sorpresas, e creo que estades invitados todos a vir. Imos gozar de animación increíble, como zancudos e pomperas, e unha chea de xogos. Para qué? Pois para que non lo pasemos xenial. Ademais do apoio do Concello de Boiro, a entidade conta tamén coa inestimable colaboración de Gealsa, non só para a celebración do festival, senón tamén noutros moitos programas que evidencian o firme compromiso do grupo empresarial coa inclusión. Dende Gealsa, dende o noso programa de RSC WISI, unha dos eixes principais é traballar nesa sociedade máis inclusiva, nesa sociedade que sexa amable para todos. E Amicos é unha das alianzas que máis tempo levamos construindo da que nos sentimos máis satisfeitos. Estamos felices de acompañarvos e de sentirnos parte desa gran familia que é Amicos. Ademais de Gealsa como principal patrocinador, este ano sumáronse tamén novas entidades colaboradoras, como é o caso de Gadis ou McDonald's, entre outras. E o sábado 14 de decembro ás 12:30 da mañá celebrarase na Casa da Cultura de Muros a gala dos Premios Barbantia da Cultura 2024 que organiza a Asociación Cultural Barbantia. Como ven sendo costume, son elixidos polo escrutinio dos votos dos propios socios da entidade e o resultado final coñecerase nos vindeiros días, unha vez rematado o prazo de votación previsto para este xoves 29 de novembro. Os finalistas nas tres categorías son, na de Traxectoria Cultural no Barbanza, a soprano Esperanza Mara, o pintor ribeirense
sonense Antonio Pérez e o artista rianxeiro Chetembra. No Premio Barbantia, a Iniciativa Cultural no Barbanza, están nominados o Museo Valle Inclán da Pobra, o grupo de música Os Menestreis e o dúo Baraúnda. Mentres que no Premio Barbantia da Cultura Galega, os elixidos son o artista sonense Manuel Olveira, a cantante Sonia Lebedinsky e o músico noiés Rodrigo Romaní. E Pontevedra estreará evento musical no verán de 2025. A cidade acollerá o Big Sound Festival, unha cita que promete un cartel cheo de artistas de primeira liña. Celebrarase os días 11 e 12 de xullo no parque da antiga parcela de Tafisa. Nicky Jam, Omar Montes, Abraham Mateo, Amaya ou Tan Xugueira son algúns dos nomes que subirán ao escenario, os primeiros dados a coñecer polos organizadores. Será un festival de pago que completará a oferta que cada verán prepara o Concello de Pontevedra. Os abonos xa están á venda na web do evento, mesmo xa se esgotaron as entradas dos primeiros treitos do prezo. Pois así rematamos, máis información en Canal Rías Baixas, tamén nas redes sociais da tele. De contado, nova edición do programa Falemos. Como sempre, graciñas por estaren aí.